Digamos como está o estrado das estradas e realmente imos autorizar un pouco a información de como está agora mesmo pois o país. David Zabor. Si, é que a choiva non cesa e tanta auga segue a provocar incidencias na nosa comunidade. Por exemplo, na fortaleza de Torés, nas Nogais, sufriu varios desprendimentos, parece ser que dos máis grandes dos últimos anos, e falamos dunha fortaleza do século XIV. E a sucesión destes temporais están poñendo en risco o seu colapso total. Por outro lado, en Ourense, a rotura dunha tubaxe provocou unha importante inundación. Ocorreu no barrio da Ponte, cando uns operarios traballaban nunha reparación dunha fochanca na ría Quintián e reventaron unha tubaxe. A auga comezou a correr como unha fervenza sobre a rúa do río Arnoia, que a verdad que me bendita coincidencia e poden ver o espectacular desta incidencia. Protagonista tamén hoxe o Verdugo, que rebordou no seu paso por Ponte Caldelas, e un dos ríos que se atopan nestes intres no seguimento polo plan Inungal. Temos os ríos rebordados e o mar axitadísimo. Bueno, nós temos aquí a sorte de ter a Sauro algúns días da semana e mirade hoxe o vídeo que nos enviou en pleno temporal. Pero a boa fortuna é que non ven moita basura, e os peixes non ven moita basura. Non se note moito, porque notase o vento poca e moitísimo vento e moita marejada. Aí ven unha sector que cabe. Vamos a mirar. Hai que tirar ao mar para que críe o ano que ven. Moi ben, amigos, do que non anda aí a todos. Porque saludo, vamos a entender de moita temporada. Saura Martínez, o noso amigo e colaborador, ensinando como son as condicións a bordo, as condicións do seu traballo nestes días de borrasca tras borrasca. Entendemos que non se escoitase moi ben este vídeo, porque se xa as condicións son así para pescar, imagínese para gravar. As fortes choivas están tamén detrás do corremento de terra ocorrido en Pantón, na estrada que conecta Ferreira de Pantón co encoro de Santo Estevo. Alba Lea tivo que cortarse o tráfico, ou quedou prácticamente cortada xa. Sí, tivo que cortarse o tráfico polo impresionante derrubamento de pedras que tivo lugar aquí na estrada provincial de Lugo 4103. Fixadevos porque as pedras caeron pola ladeira e acabaron xustamente no centro da estrada, como ben decíamos, tendo que cortar o tráfico. A imaxe é impresionante, pero non é a única estrada provincial de Lugo que permanece pechada, senón que tamén están intransitables a provincial 3204 en Monforte de Lemos, a provincial 4703 na Pobra do Brollón e a 0901 en Bóveda. Jesús, vouche pedir que te acerques por aquí a nós, profesional de seguridade. Vente por aquí, vamos baixar un poquinho e eu vou pechar o paraugas porque o tempo nestes momentos en Pantón está tremendamente desapacible. Jesús, menuda imaxe quedou aquí. Menuda, tenemos aquí un gran desprendimiento. Nunca, a ver, llevo tiempo en esto y nunca vi tal desprendimiento, sobre todo aquí en el sur de Lugo. Va a ser complicado quitar esas piedras, ya ves el tamaño que tienen, alguna de 2 metros y, bueno, viene de camino la maquinaria para intentar solucionar a corto plazo para que pueda pasar aquí la gente, por lo menos algo. Pero ya ves que cayó media ladera por carretera abajo. Claro, persoal e maquinaria van a estar traballando toda esta tarde a partir de agora das 5 para pois intentar solucionar isto, pero non sabedes canto tempo vos vai a levar. No, en teoría tendría que estar para esta tarde, pero se ve muy complicado. Intentaremos abrir aunque sea un carril y si el tiempo nos deja estos días, cuanto antes limpiar todo y dejarla transitable. Claro, esta chuvia que está caendo agora e este evento tampouco axudan, entendo, Jesús. No, ya ves que no, aquí estamos de pie y nos cuesta mantenernos aquí de pie. La lluvia, las causas de los incendios forestales, que está abriendo todas estas piedras y está reventando. Y nada, estamos el sur de Lugo, por lo menos nosotros afectados, estamos con gente por todos lados, cortando carreteras. Dicían as autoridades que temos que extremar precaución nas estradas, non? Claro que sí, importante. Aparte de extremar las precauciones, no salir de casa si no es necesario. Evidentemente, ya ves, vienes por aquí
para darte una vuelta a ver cómo está esto, cómo está lo otro, cómo está la cascada esa que ves, y te cae y pasa esto. Entonces, nada, que no haya víctimas, que eso es lo importante durante el temporal, por lo menos. Pois agora temos que deixar a autoridades como Jesús traballar durante toda a tarde para solucionar este inconveniente que decíamos, non é a única estrada provincial que está cortada, é que xa son bastantes en toda a provincia. Sí, inundaciones, caen árboles, como esto, que estamos que no podemos más. Yo llevo una semana ya brutal, trabajando 12 horas y no paro. No. Pois moitísimas gracias, Jesús, por sacar un oquiño e atendernos. Eles quedarán aquí os profesionais de seguridade e de estradas para intentar solucionar este tremendo derrubamento de pedras que caeron da ladeira cara á estrada provincial lucense 4103 que permanece pechada e que de momento vai a seguir así porque este desastre que temos ás nosas costas vai tardar aínda en solucionarse. Como dicíamos, non é a única estrada provincial cortada, hai varias máis en todo Lugo, así que, como el ben recomendaba, se non é necesario, mantéñanse nas súas casas, moito ollo, extremen precaucións nas estradas, porque nunca se sabe onde te vas a topar algo así. Moitas grazas, Alba, e de logo insistía no de permanecer na casa. Unha imaxe impactante que nos deixa esta estrada en Pantón, si que é certo que sen feridos, en vítimas, o cal agradecemos, e fixadevos non que poucas veces nos acordamos de falar máis dos servizos de emerxencias, dos bombeiros, da xente de protección civil, que decían que non podían máis, que están desbordados. E as brigadas municipais de moitísimos concellos que normalmente teñen os medios que teñen e que estes días están absolutamente desbordados, limpando ramas, despeixando estradas secundarias que teñen desbordamentos. Que iso vai levar moito tempo. Sobre todo porque a meteoroloxía adversa tamén complica moitísimo todas as tarefas de retirada, de limpeza deste tipo, escorremento impresionante que a imaxe. Claro, pero es que estes corrementos son tamén consecuencia dos incendios que padecemos moitas veces no verán, que fan que todos eses árboles que conteñen esa terra, ao non estar nas condicións que teñen que estar, despois desprendan con esa facilidade, porque as raíces chegan moi por debaixo e unen toda esa terra que agora forman unha estructura cae, efectivamente. que queda feble. Entón, é todo como unha consecuencia, pero bueno, avisar a todos de que non utilicen as estradas, que non saian da casa, que non collan os coches, senón imprescindible nestes días. Meteoroloxía adversa que nos deixa moitísimas